Agora paso a cobrarlos, vale? Veña! Ir! Despín! ¡Ostras! ¡Carallo, corre! Queredes ser todos arousáns do ano. E iso non podo. Agora se van a quedar cunha performance de Pablo Méndez, un home da miña confianza. É dicir, aquí temos pois uns premiados, temos unhas autoridades, non sabemos quen son. Temos os premiados. Ese momento aplauso aí, os premiados. Eso é, ben. Temos os premiados. Non saben que son premiados. Porque hai dúbidas, pero como de deportes aquí estamos dous, estamos un e outro, como isto? Pero claro, o xurado pasou no mal, o xurado estivo aí deliberando, son 7 meses de reunión. Extra! Señor, ti tes periódico? Non teño xornal, que está... claro, porque isto é unha gala de xornal. É unha cousa de xornal. Son as colas que me quedan. Rapaz, que temos aquí o rapaz, moi ben. Oye, recordas a tua nai. Bueno, vamos entón, isto é unha gala, vamos a facer... Sam, un aplauso para Sam. Benvidos a unha nova edición da Gala de Arousáns do Ano, na que Diario de Arousa celebra o seu 10º aniversario. E o fai coa mesma ilusión do primeiro día. Nin siquiera a complicada situación económica actual é que de desmotivar a nosa cita diaria coa realidade arousana. Afortunadamente, non estamos sós. Nesta tarefa é fundamental o alento que recibimos dos nosos lectores, os ánimos que proveñen dos nosos suscriptores e os folgos que aportan os nosos anunciantes. Todos eles, todos vós, sodes a nosa razón de ser, o motivo polo que Diario de Arousa manterá sempre a súa máxima de facer a Arousa protagonista da noticia. E especialmente os premiados, que creo que, polo que puden ver por aí, pois creo que son xustamente merecidos esta noite que se lle entreguen os premios que aquí se van a dar. 11 anos, nada máis e nada menos, nun sector tremendamente difícil e complicado, pero que sigue resistindo, estou plenamente convencido, que por José Pereira e todos e cada un dos traballadores que conforman o Diario de Arousa e tamén o Grupo La Capital, pois seguramente nos van a dar moitísimos máis anos de vida. Precisamente é render público recoñecemento a persoas e institucións que non só son daqui, da nosa cidade ou da nosa comarca, senón que traballan, loitan e dedican non poucos esforzos para lograr desde distintos ámbitos que este, o noso lugar, sexa moito mellor. Precisamente por o papel social dos medios de comunicación, como garantes de principios democráticos fundamentais, as administracións públicas deben apoialos. E o labor das empresas como Diario de Arousa, que contribúen de forma tan notable a forxar ese san orgullo do que falei ao principio desta intervención. Ese orgullo que, partindo, como hoxe facemos, de dar valor àquilo que é noso. E o Diario de Arousa é noso. Nos guiará pola senda correcta para cadar un futuro ilusionante. Neste lugar, o premio é para a educación.
pero o Instituto de Educación Secundaria Aquis Celemis, de Caldas, polos proxectos educativos ao longo de todo o curso desde hai anos. Entrega Luis Aragunde, alcalde de Cambados. Recolle José Candal González, director do centro. María Vilas, nadadora de Ribeira, gañadora do Campeonato de Europa Junior. Entrega Isaac Maceiras, alcalde da Pobra do Caramiñán, e recolle o irmán de María, Ángel Vilas. Vitaldén, pola labora de mecenazgo e patrocinio de diferentes equipos deportivos senior de base da comarca. Ben, entrega Sagrario Franco, presidenta da Autoridade Portuaria de Vilagarcía, e recolle Daniel Catoira, xerente de Vitaldén. Este ano o premiado é Franco Quintáns, modisto de alta costura que se está a facer un oco entre a élite deste difícil sector. Entrega Gonzalo Durán, alcalde de Vilanova de Arousa. Recolle no seu nome Carmen Franco Quintáns. Consorcio do Comercio do Salnés, pola promoción e incentivación e defensa do pequeno comercio. Entrega Nava Castro, directora xeral do Comercio. Recolle Marcos César González. Asociación por Dereito de Cambados, polo inxente labor a prol da inserción de nenos con autismo, para que sempre vexan a luz do noso sorriso. Entrega Xosé Manuel Cores Tourís, delegado da Xunta para a provincia de Pontevedra. Recolle Cuca da Silva, presidenta da Asociación por Dereito. Para a iniciativa cidadá por Paula Nieto Santos, polo movemento solidario en toda a Arousa que traspasa fronteiras, porque ás veces un grande area fai unha praia e gracias á auga fresca algúns nenos poden vivir. Entrega Rafael Louzán, presidente da Deputación de Pontevedra. Recollen Santiago Neto e María Jesús Santos, os pais de Paula Nieto Santos. Este ano o premiado é a Semana Santa de Paradela. Festa de interese turístico autonómico. Entrega José Juan Durán, presidente de Portos de Galicia. Recolle Benito Vázquez Conde, presidente de Cofradía da Semana Santa de Paradela. José Luis Axeitos, Rianxeiro, secretario da Real Academia Galega, edita obra completa de Manuel Antonio. Entrega Juan Carlos Maneiro. Recolle José Luis Axeitos. O seguinte galardoado é Manuel Diz Búa, director e fundador da Rodalla de Carril hai máis de 40 anos. Entrega Tomás Pole, alcalde do Concello de Vilagarcía. Recolle Manuel Diz Búa. E para Ramiro Carregal Rey, emprendedor de éxito, traballador máis antigo en España afiliado á Seguridade Social, desde a Cuntela, presidente e fundador de Frinsa, e entrega o premio ao noso presidente Alberto Núñez Feijóo. Este medio de comunicación que nos acolle nace dun sentimento moi diferente. A cabeceira sai das rotativas no pasado 2001, cando moitos expertos aseguraban que o mercado periodístico xa daquela estaba saturado. A súa vocación é comarcal, desmentindo tamén a aqueles outros que consideraban obsoleta esta fórmula. As súas reigañas están no Salnés e no Barbanza, maila os que sentenciaban que aquí existía pouca demanda social de información local.
En suma, os padriños deste diario que cumpre 11 anos tiveron que enfrontarse a todos os convencionalismos do seu tempo. Formaban e forman parte todos eles, este diario, a súa plantilla, os seus editores da Galicia positiva. Foron e son compañeiros de fatigas e triunfos de todos os galegos que ao longo da historia teimaron en transformar a negra sombra en horizontes máis luminosos. Velaí esa proba de que acertaron. De facer caso aos inmobilistas, teríase frustrado un medio de comunicación que insufla unha nova vida a unha parte do noso país, a Ría de Arousa. Hai na fermosa biografía do Diario de Arousa unha lección que non debemos esquecer os que facemos fronte a unha época que exixe valentía, decisión e determinación. De preto de 20 personas capaces de fusionar as súas capacidades e capaces de alumbrar todos os días un novo produto que se pon a disposición dos lectores, que se pon a disposición desta ría, a ría máis grande de Galicia, a Ría de Arousa, e das súas xentes, do Sanés e do Barbanza. Ben, queridos amigos, grazas por ter a oportunidade de participar nunha celebración onde tantos persoeiros estuveron con nós, dende Don Corleone ata Groucho Marx, xunto con outros destacados artistas e actrices do mundo fantástico e máxico que ten Galicia, o mellor de Galicia. Queridos amigos, o mellor de Galicia son as galegas e os galegos. Moitas gracias.